licitar a obra e que estea finalizada no ano 2022. O objetivo, dentro de ese objetivo, é que as piscinas de esa macro infraestructura de 5 millóns e medio de euros podan utilizarse no verán do ano 2022. Para eso hai que recorrer e percorrer con gran velocidade toda esta estructura administrativa que supón a licitación, a adxudicación, o replanteo e o inicio da obra, a execución da mesma e a entrega, pero o objetivo que nos poñemos e queremos facelo público é que esas piscinas se podan utilizar xa no verán do ano 2022. De augas tranquilas, con cascadas, unha ponte con lugares de lecer e outra última fase con tobogán xa máis intensos, de unha actividade máis, digamos, apurada, que serán unhos tobogáns que, por lo que sabemos, non existen en Galicia ningún deles. Quero facer fincapé para finalizar nos deportes urbanos. Esta é unha aposta por deportes que van a ser clasificados de olímpicos. E para iso estamos apostando e somos consecuentes con esas novas modalidades olímpicas. Apostamos polo Festival do Marisquiño, que estuvo a piques de non poder realizarse como consecuencia da falta de financiamento da Administración Local e Provincial de Vigo. Ese festival que está unido a Marca Vigo. Como digo, temos xa confirmación de que a modalidade deportiva breakdance será olímpica en París no ano 2024. E seguro que faremos unha liga galega de breakdance e se fundará unha federación galega de este deporte. A provincia orense coñecedora de este deporte, e de feito, no ano 2016 fixemos un módulo en Maceda e de ese módulo saliron grandes deportistas. Por Pablo Rodríguez, Iván Feijóo, Carlos Canal e outros que veñen despois, Irene Trabazo, Adrián Barros e Noela Sá salen de Maceda, de esa pista de BTT e agora con esta que conformamos en Monterrey, seguro que Orense será a canteira de este novo deporte olímpico.